A ver, que teñen en común unha maga elfa que viviu máis de 1000 anos e os nobres e tristes elfos da Terra Media? Pois mirade, pode que máis do que parece a primeira vista. Hoxe imos explorar como a idea da inmortalidade na fantasía pode ser, en realidade, un espello fascinante de como algunhas mentes perciben o noso propio mundo. Todo comeza aquí, cunha frase sinxela pero, cunha carga de arrepentimento tremenda. Quen a di é Frieren, unha elfa inmortal, no funeral do seu amigo humano Himmel. Para ela, a aventura de 10 anos que viviron xuntos e os 50 anos que pasaron despois foron un parpadeo. Para él, foi a súa vida enteira. E ese golpe de realidade, esa constatación tan brutal, é o motor que a pon en marcha nunha nova viaxe. Entón, para entender de onde ven ese arrepentimiento, temos que poñernos un pouco no seu lugar. Frieren é unha maga elfa, parte do grupo de héroes que derrotou ao rei Demo. Unha aventura épica, sí, que durou unha década, pero claro, para alguén que ten séculos por diante e por detrás, que son 10 anos. Casi nada, un suspiro. E esta liña de tempo deixa o clarísimo. 50 anos despois de salvar o mundo, reúnense como prometeran. Frieren estivo por aí estudiando maxia. Para ela apenas pasou o tempo. Pero para os seus amigos humanos pasou media vida. Están vellos, e cando Himmel morre, o castelo de cartas derrúbase. De repente, Frieren entende que non o coñecía de verdade, que non lle dedicou o tempo que merecía. E aquí está o miolo de todo, ¿no? A súa percepción do tempo é tan diferente que lle impide conectar de verdade coas vidas dos demais. Ela vive entre eles, pero non con eles. É como se estivese vendo unha película a cámara rápida, unha observadora eterna. E ollo que esta idea, esta melancolía do ser inmortal, non é para nada nova na fantasía. Isto lévanos directos ao mestre, a J.R.R. Tolkien, porque se falamos de elfos inmortais e melancólicos, é imposible non pensar nos seus. Eles comparten esa mesma tristura, esa saudade dun mundo que se lles escapa entre os dedos. E non é unha interpretación nosa, non. O propio Tolkien deixou escrito que este era un dos grandes temas da súa obra. Para él, a inmortalidade dos elfos non era un simple trazo exótico, era unha ferramenta para explorar que significa vivir e, sobre todo, que significa morrer. E aquí Tolkien dalle unha volta de porcas señal. Na súa mitoloxía, a mortalidade dos homes non é unha maldición, é un agasallo. A capacidade de marchar, de transcender. Os elfos, en cambio, están encadeados ao mundo, condenados a velo cambiar e murchar ata o final dos tempos. A súa inmortalidade non é unha bendición, é unha carga pesadísima. E, claro, isto marca toda a súa cultura. Son observadores pasivos da historia, non os seus protagonistas. Viven ancorados no pasado, consumidos pola nostalgia. Están, basicamente, desfasados, fora de sincronía con un mundo que non para de cambiar. Ben, temos a Frieren, a observadora. Temos os elfos de Tolkien, os observadores. E aquí é onde a cousa se pon realmente interesante. E se esta experiencia de ser un eterno espectador, de estar lixeiramente desfasado co mundo, fose en realidade unha metáfora de algo moito máis próximo a nós? Pois aquí vai a idea central deste análise. Esa experiencia élfica, tanto en Frieren como en Tolkien, puidese ser lida como un reflexo poderosísimo da experiencia neurodivergente, e máis en concreto, da experiencia autista. Pero antes de seguir, é moi importante aclarar isto. Non se trata de diagnosticar a personaxes de ficción. O concepto de codificación refírese a cando un personaxe, intencionadamente ou non, ten trazos que resoan coa experiencia dun grupo de persoas, neste caso as persoas autistas, creando unha conexión moi fonda. Lembrades o que dicíamos dos elfos, son observadores. Pois ben, esa sensación de estar fora mirando cara adentro, de non acabar de entender as regras do xogo social que todo mundo parece coñecer, é unha experiencia que moitísimas persoas autistas describen. É unha ponte directa entre un tropo de fantasía e unha vivencia moi real. Moi ben, ata aquí a teoría. Agora imos ao chan, os detalles. Vexamos como tanto Frieren como os elfos de Tolkien amosan trazos que fan que esta lectura teña moitísimo sentido. Pensemos en Frieren. Cóstalle un mundo entender as indirectas de Himmel ou as emocións dos seus compañeiros. A súa paixón por coleccionar feitizos é un exemplo de libro do que se coñece como hiperfixación. Cae unha e outra vez na mesma trampa dos cofres mímicos. E ten comportamentos repetitivos, como o seu xesto de dar palmadiñas na cabeza.
E eses trazos que acabamos de describir pues encaixan como a unha luva nesta definición académica de Yoshiko Okuyama. Dificultades na comunicación e na interacción social e comportamentos repetitivos. Non son detalles superficiais do personaxe, son os seus alicerces. E agora, o máis forte. En Tolkien, isto non se aplica a un só personaxe, sino a toda unha raza. Os elfos teñen unha aversión total ao cambio, o seu maior desexo é conxelar o tempo. Son inflexibles, están esgotados polo ruído do mundo. Son, en esencia, toda unha cultura que funciona como un gran observador, desconectado do ritmo do presente. Pero bueno, despois de todo isto, a pregunta é que? Por que é importante ou valioso analizar estas historias a través desta lente neurodiversente? Pois a clave está en unha palabra que o propio Tolkien defendía, aplicabilidade. A cuestión non é poñer unha etiqueta e dicir Frieren é autista. Non. A cuestión é recoñecer que a súa historia se pode aplicar á experiencia autista, que serve de espello. E para moita xente, poder verse reflectida nunha historia é algo moi poderoso. A interpretación é libre. Porque para moitas persoas neurodiversentes, esa sensación de estar un pouco desfasado co mundo é unha constante. A fantasía, a través destes personaxes inmortais, danos unha linguaxe, unhas imaxes, para explorar esa desconexión. Valida unha experiencia que moitas veces é difícil de poñer en palabras. E ollo, que isto non quere decir que Frieren ou os elfos sexan fríos ou apáticos. Todo o contrario. Esta cita captura a perfección. Sienten un amor profundo polo mundo, pero á vez unha angustia enorme por non poder conectar de todo con el. É unha emoción complexa, e esta lectura axuda a entendera moito mellor. E con isto rematamos. Quizáis a próxima vez que vexamos un elfo inmortal mirando o mundo pasar, non vexamos só un personaxe de fantasía. Quizáis tamén estemos a ver unha fiestra. Unha fiesta para entender un poquillo mellor a todas esas persoas que entre nós perciben o tempo e as conexións dun xeito completamente diferente.